dos semanas preparando junto con a Consellería de Deportes e a Torre Directiva da Ponte este evento para que todo este apunto e tanto xogadores como público se sintan na casa e disfruten da súa estancia na nosa final. Xestionamos e reservas de hoteleiras, visitas ás termas, rutas guiadas pola cidade, ponendo a súa disposición os profesionais tamén deste oficina. Un esforzo recompensado pola boa imaxe que estou segura levaránse todos e cada un dos visitantes que este fin de semana acudan á cidade de Ourense. Cedo xa a palabra ao Concelleiro de Deportes que nos explicará máis todo o evento e logo, por suposto, a todos os acompañantes de mesa que temos hoxe aquí.